momento de traducir un texto do grego ao galego, é útil seguir un método que está contrastado pola experiencia práctica e que nos guiará paso a paso nesta labor. Lembra que te enfrentas ao texto coas armas que adquiriches co estudio da gramática e coas prácticas que se realizan ao longo do curso. Estes coñecementos son os que che permiten recoñecer e determinar correctamente as características das palabras que aparecen. Lembra tamén que contas coa axuda do vocabulario ou do dicionario para atopar aqueles términos que non aparecen no vocabulario. Estos son os pasos aconsellados. 1. Ler a frase. 2. Analizar morfolóxicamente as palabras e consultalas no dicionario. 3. Localizar sintagmas e identificar as funcións dos casos. E 4. Traducir a frase. A continuación, poñemos estes pasos en práctica cunha frase de exemplo. Primer paso, lee a frase. A lectura da frase permítenos recoñecer o seu alcance e apreciar a súa estructura global. Hoi poietai, kalen, sofian, tois, macetais, didaskusi. No paso 2, analizamos morfolóxicamente os elementos da frase. Buscamos no dicionario aquelas palabras que non aparezan no vocabulario do curso. Hoi, artigo nominativo masculino plural. Tamén podemos empregar abreviaturas. Poietai, sustantivo da primeira declinación, do tipo masculino en es, en nominativo masculino plural. O significado é poetas. Kalen, adxetivo en acusativo feminino singular, do tipo da primeira clase de tres terminacións. Significa hermoso. Sofían, sustantivo da primeira declinación, do tipo alfa pura, en acusativo feminino singular. Significa sabedoría. Tois, artigo en dativo masculino plural. Macetais, sustantivo da primeira declinación, do tipo masculino en as, en dativo masculino plural, significado alumno. Didaskusin é un verbo, é a terceira persoa do plural do presente indicativo do verbo didasco, significa ensinar. Chegamos ao tercer paso, a localización dos sintagmas, se os houbera, e a atender a equivalencia dos casos na nosa lingua. Hoi poietai é unha frase nominal, formada por un determinante, artigo, máis un núcleo nominal. Están en caso nominativo. A función é de suxeito. Traducción, os poetas. Kalen sofían é unha frase nominal, formada por un modificador máis un núcleo, en acusativo. A función é de complemento directo. A traducción é unha hermosa sabeduría. Tois macetais tamén é unha frase nominal, formada por un determinante e un núcleo, con función de complemento indirecto, porque vai en dativo. A traducción é aos alumnos, para os alumnos. Chegamos ao paso número 4 e traducimos xa o texto completo. Os poetas ensinan unha hermosa sabiduría aos alumnos. Chegamos ao paso número 4 e tentamos traducir o texto completo, tendo en conta todo o feito anteriormente. A traducción quedaría así. Os poetas ensinan unha hermosa sabeduría aos alumnos.